A Santiago vamos, eso ya de ligeritos y ligeritas, eso ya como ustedes vayan viendo, caminando, y lo haremos nada más y nada menos que el martes. El martes 18 comenzará una jornada de concentración, de hermanamiento, de disfrutar previa a que el 19, del 19 al 23, se pueda completar, yo creo que además, bueno, un camino diferente, un camino que se conoce mucho de oídas y quizás menos de experiencia, ¿no? Y precisamente esa es la idea de Guido Álvarez, de Diego Anido y de Javier Gómez para dinamizar la vía QNIC. Guido, Diego, Javier, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Bienvenidos. Hola, muy buenas, ¿qué tal? Buenos días. A ver, Javier, ¿quién fue el armadanzas de todo esto? Bueno, el armadanzas siempre es el mismo, es Guido. Vale. Porque Guido se viene arriba, entonces la lía, coge el teléfono y entonces pues junta a una serie de amigos que estamos muy interesados en la vía QNIC y nos convence pues en los primeros 30 milisegundos. Entonces, así de sencillo, ¿no? Haciendo lo que él considera. A ver, Guido, que la idea es recorrer, ¿no? Digamos, ese camino diferente, ese camino menos conocido, pero no menos importante, todo lo contrario, precisamente, del 19 al 23, ¿no? Sí, exacto. A ver, dicir que realmente o que a idea foi de Diego, o que pasa que o que lle meteu aí o impulso pode ser que fora eu, pero a cousa veu de Diego porque cando vimos transmitidos os episodios de Ibai e Xocas facendo Camiño Francés, pois a ele ocorreuselle que podía ter sentido facer algo semellante e facelo na vía QNIC, que é unha vía que merece ser moito máis coñecida. Está facendo Javi un grandísimo traballo, pero bueno, vai en camiño da oficialización, así que apoiar un pouco ese proceso. Así que a idea que lanzou Diego Aire, pois fomoslle dando forma, e a idea pois rematou en decidir facer a vía QNIC e animar a todo o mundo que se queira unir a idea a acompañarnos. A ver, Diego, vamos deixar o spray e vámonos cambiar ao mundo do youtuber? No, para nada. No, pero sí que yo comenté así por encima que estaría moi ben poder facer facer o camiño da vía QNIC, porque, bueno, tiña esa experiencia de facer os murales e tiña moitas ganas de facelo. Decía ya Guido, estaría guai así cada día coller a un personaje, facela o camiño, e ir botando unhas risas, sabes? Ir retransmitindo de alguna maneira, así tipo o que fixeron Ibai e Xocas. Claro, quen vai ser Ibai e quen vai ser Xocas? Claro. Cuidado, porque está os dous postos... Eu teño máis pintas de Xocas. Vale, bueno, Diego será Xocas e Ibai será Guido, non? Sí, foi así un pouco de comentario. Guido dixo, ostra, pois estaría ben, os 4 días... aí xa feito todo. Claro, Javier, cando chegan xa ca proposta feita non a porta da casa, dices tú, bueno, pues ahora que vuelen los chavales. Claro, unha festa, a ver, unha festa porque son dúas persoas moi involucradas en Lugo e tamén na vía QNIC. Pois Guido é unha persoa que bueno, que ten moito espírito, ten unhas ideas boísimas. Entón, el díxome que o iba a facer en plan relax. Porque isto é unha cousa en plan relax, en plan desorganizado, unha desorganización organizada, pero desorganizada. Entón, Guido vai a dar pues esa, un paseo e vai a se encontrar a sí mesmo. E confío que tamén encontre un monxe, tamén polo camiño. Sí, no, claro. Sobre todo cando vexo os murales de Diego. Diego fixo un par de murais en Becerreá, en o Corgo, impresionante. Eu lle chamo Diego Velázquez, porque Diego Velázquez... No te pongas nervioso. No, estoy sudando. Tranquilo. Velázquez foi o pintor de Felipe IV e Diego Aso o pintor da vía QNIC. Entón, aí queda ao mesmo nivel, Bueno, pero estamos aquí unha mesa de moito famoseo, porque, Javier, tú xa te fixaste internacional, que a túa participación nese vídeo de promoción de Lugo en Fitur, ali de repente estabas moi ben colocado nunha pedra, de repente ninguén se esperaba que apareceras e ali estabas para darlle folgos a ese camiñante, ese peregrino que recorría a vía QNIC, máis alá da broma, non? E das risas. Supoño que moi contento porque, bueno, pois o Concello de Lugo levase como insignia este ano a nivel turístico a Fitur esta vía. Sí, a verdade é que teño moitísima sorte. Este proxecto empezou no 2018 e desde ese momento todos os organismos, incluído a Diputación, todos os concellos, o Concello de Lugo, involucráronse totalmente no que é o proxecto, non? Entón, bueno, este ano lle presentamos ao Concello de Lugo pois esta proposta, non, de levar a vía QNIC e tamén a catedral, non, porque é o patrimonio da humanidade, e tamén, bueno, pois ese aspecto relixioso que moitas veces pois olvídase de Lugo, e rapidamente o Concello o incorporou e fixamos, bueno, pois ese vídeo que, por certo, triunfou moitísimo en Fitur.
foi un auténtico éxito o vídeo de Javier, que é o camiñante, sí, que viña canso, xate, como estaba canso. Despois de vir de Roncesvalles, chamou a atención a limpeza da roupa, Sí. Porque eu estaría chea de barro hasta arriba, xa cho digo eu. Sabes cando cansou? Cando comeu as tapas. Claro. Aí está, deronlle forzas. Bueno, Guido, falábamos antes fora de micrófono que esta é unha andaina, non? Un percorrido pola vía Cúnic que sae de vos de xeito organizado pero desorganizado e que queredes invitar e convidar a que toda a xente que se queira unir para coñecer este trazo do Camiño de Santiago que se una. Que teñen que facer? Sí, pois mira, a verdade é que creo que coincidimos os tres en que estamos moi contentos con como se foi dando todo, porque ao final a idea que tiñamos é que sexa todo espontáneo, non? É dicir que, como non andar chamando tanto a ninguén, sino que a xente vexa nas redes sociais o que imos facer e que quen queira se apunte. Así que, por poñer un exemplo, que onte estivemos super felices con esta noticia, os rapaces do colexio CPI Uxío Novoneira de Pedrafita vannos acompañar na primeira etapa. Varios dos alcaldes dos concellos polos que pasa a vía Cúnic tamén se van unir á peregrinaxe. E despois, o dito, pode unirse quen queira. Creamos un grupo de WhatsApp no que estamos xa máis de 90 persoas, así que veremos cantas persoas veñen cada día, pero máis de 10 persoas imos facelas as 5, hospedándonos en Pedrafitas, Nogais, Becerreá, Baralla e o Corgo. Vai vir Xavier Grandío, que é un escritor de Foz, José Luis, que é un experto tamén na vía Cúnic, Alejandro González, que é un turismólogo argentino. Xente que se ve que ten interese en participar desta experiencia e que vai aportar. Aquí o que pretendemos tamén é crear contidos, gravar, retransmitir, darlle vida ao asunto. Que vos sigan en redes, porque eso vai ser fundamental, non? Sí, aparte, a ver, non por nada, pero temos varias contas que teñen certo seguimento, non? Pois eso, Javi Gómez Vila, Vía Cúnic, Diego As, Guido Guía, imos ir publicando cousas e creo que eso vai chegar a bastante xente, así que, moi ben. Diego, que vai ser máis latoso? Darlle forma a un mural ou recorrer todo tanto quilómetro? Bueno, eu creo que vais a levar ben, non son moitos kilómetros, nada, eu simplemente o tema de poder disfrutar, conocer un pouco máis a vía Cúnic e sobre todo facer un pouco de conexión ca xente, de estar falando e tamén explicar sobre todo un pouco os murales, como me surdiron as ideas, darlle un pouco, esas preguntas que poidan ter resolvelas. É verdad que moitas veces cando pensamos en artistas automáticamente pensamos en, buscan as súas musas, a súa inspiración, pero quizáis os artistas da parte máis urbana damos por feito que non? Que estes son máis os bohemios, así que van ca súa batiña de cor blanca, igual unha boi, nestas cousas todas, non? Vos tamén, non? Sí, a ver, temos que ter tamén buscades inspiración. Os nosos momentos aburridos pa que nos veñan aí esos pensamentos aí de repente. Sí, eu creo que ainda que vimos do mundo urbán e todo parece así moi rápido e violento, temos que ter tempo e temos que, ter unha tranquilidade para poder chegar a crear algo, sí. Ti fíache dos murales, decía antes Javi, non? Relacionados ca vía Cúnic. Non sei se previamente a esta encarga, a estes traballos, ti tiñas algún tipo de relación con esta vía? No, a verdad que sí que a desconocía totalmente. Desto xa fará 3 anos, igual, desde que charrei por primeira vez con Javier. Empeceime, interesar nos mar, porque forma parte do proxecto. Empecé, o primeiro mural que foi en Becerreá, que considero que foi un reto porque sí que é unha pintura moi clásica dentro do que chego a facer eu, e logo 2 murales máis no Corgo, un máis pequeno e outro na nave industrial, que desconocía, e por eso mismo quero apunteime e quero participar nesta aventura e disfrutar dos camiños. E de todas as persoas que os van a acompañar, Javier, eu quero facer un pequeno recoñecemento a cativada, a rapazada que xa sabemos do cole de Pedrafita do Cebreiro que se van unir a esa andaina. Que importante é que os máis novos coñezan a nosa historia, porque como non a coñezan, olvidémonos que o futuro van ser eles, e sen eles non controlan esa historia e mola ter perdida. Eso desde logo, e sobre todo o que son os rapaces, non? Porque son os rapaces máis os pais, porque sempre van xuntiños, non? Entón, é moi curioso tamén, é unha pasada que nos acompañen neste momento os de
verdadeira fita, pero ao longo de todos estos anos que levamos ca Vía Cúning, pois todos os colexios dunha maneira ou doutra sempre participaron na Vía Cúning. É unha especie de o monxe Herman Cúning une a todos os rapaces, a mellor no entroido moitos se disfrazaron de Herman Cúning ou fixeron outros tramos, bueno, sempre estiveron aí os rapaces, os colexios e os señores alcaldes que están aí desde o principio. Moi importante o apoio das institucións, que parece unha tontería, pero non. É importantísimo as institucións, é importantísimo a sociedade, porque se dé conta da importancia do proxecto, que valore o proxecto e que disfrute tamén o proxecto para ir adiante. Ahora a Vía Cúning xa saiu de Galicia, ahora estamos facendo tamén os tramos de León, son actualmente uns 15 concellos que están unidos formando unha federación, e as deputacións e tamén os obispados. Entón isto é un macro proxecto de investigación, porque a Vía Cúning empeza en Alemania. Entón nos partimos desde Lugo cara a reconquistar Alemania. Esa é a nosa idea, vamos. Que tiemble Angela Merkel. Alemania. Que temble. En fin, que é unha moi boa iniciativa. O 19 arranca, o 19-23, o 18 noite de hermanamento, de previa, non, Guido? Sí, exactamente. Non poder moito desfase porque hai que traballar o día seguinte e camiñar. Isto é así, non podemos quedarnos estas tantas falando porque hai que madrugar, señoras e señores. Aconsellarlles, Javier, que leven tiritas, calzado que teñen xa rodado, e que leven crema e masajen moito as pernas. Bueno, é un chubasqueiro, a mellor chove un pouquiño, imos ter tamén controlado o tempo, verdad, Guido? Sí, eso está controlado. Xa falaches con... Sí, moi ben. As cervexas non fai falta, que hai bares. E xa están frías, non se quentan polo camiño. Javier, Diego, Guido, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Estaremos moi pendentes das vosas redes sociales a ver como se transmite esa experiencia. Eu creo que Ibai e Xocas van quedar completamente eclipsados. Diego ha seguido guía, así de claro, estou completamente convencida. E ano que ven repetimos, que así vou eu. Eso dicía Diego antes, así que genial, que se convirta en tradición. Claro, exacto. Teño que ir po ano que ven, este ano non podo porque teño o pé aínda todavía ranqueante, pero temos que facer algo para visitalo. Graciña, rapaces, hasta logo. Moitas grazas, Sara. Hoy por hoy Lugo, con Sara Meijide.